Pois aquí xa con Carlos Babío, que é membro da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. Estes días escoitaredes que hai moita polémica co Pazo de Meirás, non é a primeira vez, Carlos, que iso pasa. Unha das cousas que a mí me chama a atención é a falta de educación que hai sobre memoria, especialmente na xente máis nova, especialmente na xente pois que xa non viviu o franquismo, pero tamén unha certa permisividade e unha certa legitimación do que foi un golpe de Estado, o golpe de Estado do 36, que deu lugar pois a unha feroz e terrible guerra civil con milleiros e milleiros de mortos, fusilados, desaparecidos e exiliados, exiliadas. O lío que se monta alrededor da Fundación Francisco Franco non se tería dado se o Estado español tivera actuado con principios democráticos respecto de determinadas fundacións ou de determinadas entidades que o Estado permite e que son incompatibles ca propia esencia da democracia. A convivencia democrática non permite que no seu seo poidan existir entidades como é o caso da Fundación Francisco Franco, que incluso recibiu fondos públicos en modo de subvencións, que fagan negacionismo das víctimas, que neguen o holocausto da guerra civil e da represión, porque despois quería comentarte algo ao respecto deso. E non só iso, é dicir, de mancillar a memoria, incluso falando, poñendo o mundo ao revés, non? Son Alemanha non sería posible, nos países que padeceron, pois, desgraciadamente, períodos fascistas na súa historia, resolveron acaídamente esa cuestión, non permitindo que convivan na sociedade elementos que van en contra dos máis básicos dereitos como seres humanos, non? En ese sentido non deberíamos estar agora mesmo nese debate, senón en outro debate diferente, que é falar da devolución do Pazo de Meirás e falar sobre todo do coñecemento histórico de que aconteceu ali e por que esa demanda é máis que justificada pola sociedade, non? E un pouco lanzando co que decías ti ao principio sobre a falta de cultura, sobre a memoria que aconteceu aquí. A ver, a versión oficial fala de que o Pazo de Meirás fíxose ou se chegou a mans do ditador Franco a través dunha suscripción popular que pouco menos era como cando van as comisións de festas polas casas a pedir cartos para facer a festa da parroquia, non? Parece que queren transmitir que esa situación da xente que iba polas casas a pedir cartos para marcar un pazo para Franco, pois dábase como se dá para a festa, non? E iso máis non se dá a realidade, non? Hai que contextualizar ben, coñecer ben que é o que se dá aquí, en aquel momento, no ano 1938, cando as autoridades que suplantaran as outras autoridades republicanas e as élites coruñesas financeiras, económicas e sociais deciden tomar esta idea e executala, non? Desde o ano 1936, en Galicia, na Coruña nomeadamente, caen mans dos sublevados, do exército sublevado, e polo tanto na Coruña, como no resto do país, non se dá unha situación de guerra. Unha guerra significa que un exército se contrapón con outro exército, hai unha actividade bélica entre os dous exércitos, que é un contexto diferente que se dá aquí en Galicia, é dicir, desde o momento, desde o 20 de xullo aproximadamente, en algúns sitios o 22, bueno, desde os primeiros días do alzamento, Galicia e a Coruña son territorios ocupados. E polo tanto, baixo a legalidade franquista, e polo tanto cometendo delitos baixo esa legalidade que eles impoñen á sociedade, non? E polo tanto non estamos falando dun contexto de guerra, estamos falando dun contexto de xenocidio, donde esas élites, ou donde ese entramado político-militar practica a caza do pichón, é dicir, a caza do pichón que eles o circunscriben a todo aquel que fose republicano, que fose socialista, que fose nacionalista, que fose sindicalista, que todo aquel que eles consideran que non cumplía os parámetros do fascismo, desa ideoloxía que pretendían instaurar no Estado, non?
E, polo tanto, que se produce aquí unha auténtica carnicería e sobre a poboación en xeral un abuso constante. As élites coruñeses o que fan é executar as ordes que reciben desde Burgos, da capital do exército sublevado, para instaurar un sistema fiscal que instalaban en todas as zonas ocupadas e en que se baseaba en todo tipo de suscripcións, e as suscripcións o que facían era practicar o abuso sobre a poboación, recalando fondos para todo tipo de necesidades bélicas do exército franquista. Sobre a base do medo tamén, se supón. Sobre a base do medo, porque a prensa e os alcaldes evitaban bandos, facendo saber á poboación de que se non contribuían a esas suscripcións que, como digo, ao longo da guerra foronse multiplicando en función das necesidades bélicas do exército franquista, e, pois, como digo, publicaban bandos facendo saber á poboación de que non contribuir a esas suscripcións implicaba estar en contra do movimento nacional, e que ademais, o poñían ademais con toda claridade, non ocultaban esta cuestión, advertían á poboación que con eles se formarían listas negras e que se sabía que pasaba cos que estaban nas listas negras. Os medios de comunicación, nas súas portadas, nas prensas, nos interiores, publicaban anuncios facendo saber quenes aportaban esas suscripcións, e advertían a quenes non o fixeran que, bueno, pues corrían risco, non? En ese contexto cando nace a suscripción pro Pazo del Caudillo, en marzo de 1938. Esta suscripción ten as mesmas características que as outras, pero con unha diferencia. As outras eran para financiar todas as necesidades bélicas do exército franquista, e esta é para engordar simplemente o patrimonio do dictador. O dictador que en aquel momento as autoridades sublevadas consideran aquí na cidade que bueno, pues pode convertirse claramente xa no próximo xefe do Estado, non? Tal e como se estaba desenvolvendo os acontecementos bélicos. E, polo tanto, o que buscan é o favor de Franco, con ese agasallo tendo perto todos os veráns, e fan un esforzo descomunal para elo, non? Utilizan esta institución que temos aquí ao fondo, o Concello da Coruña, donde pues, eles, digamos, danlle unha forma a esa petición, unha verborrea franquista da época, lle pasan esa idea ao gobernador civil, que a recolle encantada e se poñen inmediatamente a constituir o que se chamou a Junta pro Pazo del Caudillo. Esa junta pues, leva a xestión, digamos, de todos os polios, e eles inicialmente pues, o que pensaban era mercar o antigo Pazo de Villa Paladozán, porque fan esa escolla desa propiedade, e en principio pues, poñan a nome de calquera administración, como podía ser a Diputación, e cederlle o usufruto a Franco, non? E Franco que pon a condición de que para aceptar ten que ser da súa propiedade, non quería usufruto, non? E iso vai a complicar todo o desenvolvemento do proceso posterior, non? A Junta pro Pazo fracasa, é dicir, a suscripción popular fracasa non porque non houbera esa presión cidadán por cidadán, casa por casa, concello por concello, é dicir, toda a estrutura do réximen traballando para ellos, sino porque a poboación xa estaba machacada literalmente dos espolios, dos abusos, das requisas que se viñan practicando nos anos anteriores, non? E eles calcularan a recaudación en base aos datos que xa tiñan das suscripcións anteriores, porque tamén se viñan descontando cartos das nóminas dos traballadores, que dándose fala últimamente, a través de outra suscripción que se chamaba, que era a máis importante de todas, a suscripción nacional, non? E, polo tanto, o nivel de recaudatorio cailles, non consiguen acadar os objetivos que tiñan plantexados, e vai acontecer outra cuestión que vai ser determinante. Desde os primeiros momentos que se fai público esta cuestión, hai unha figura que a muller do dictador, Carmen Polo, que desde as primeiras semanas xa asume a propiedade do Pazo, non? Entón desplazarase só no ano 38 en 3 ocasións ao Pazo de Meirás, non? E ela vai a convertirse na auténtica directora de obra daquelas obras de magnificación do Pazo de Meirás, e a súa incontinencia petitoria, pois, entre elas, aumentar as propiedades do Pazo tomando as terras dos labregos colindantes, de 5,7 hectáreas pasará a 9, entre outras múltiples cuestións, non? Iso vai a determinar pues, a quebra da Junta pro Pazo,
e que a partir dese momento se tiñan que reformular novas fontes de financiamento, cada cal máis abusiva, porque a partir de finais do 38 decídese establecer un imposto aos concellos, derivar fondos públicos establecéndose o 5% da recaudación como mínimo, e que esta iba subindo en función da capacidade industrial e económica de cada concello. Por poñer todos os exemplos, a Coruña en ese proceso aporta 25.000 pesetas de transferencia directa das arcas municipais ao patrimonio dos francos meirás. A Diputación da Coruña 15.000, pero todos os concellos o que menos aportou foron 250 pesetas, o máis cativo, claro, os máis cativos, que non tiñan capacidade económica. E como iso non chegaba, tuveron que estar reinventándose constantemente en derivar fondos públicos ao Pozo de Meirás. Chegouse incluso a derivar un porcentaxe da recaudación por multas que en aquel momento, lembremos, que se impoñían por desafección ao movimento nacional, na súa maioría dos casos, que acaban tamén no Pozo de Meirás. E despois abrirase un proceso a partir do ano 39, 40, donde se siguen derivando fondos ao Pozo de Meirás. De tal maneira que se collemos desde o ano 39 hasta o ano 1975, cando falece o ditador, os recursos públicos derivados ao Pozo de Meirás fan cativo incluso a operación inicial de abuso de saqueo ás arcas públicas e de acoso contra os cidadanos. Por lo tanto, cando decimos que o Pozo de Meirás ten que devolverse ao erario público, porque repetimos tamén esta seriedade, en Meirás podemos demostrar que non hai unha pedra, non hai un hórreo, non hai un elemento decorativo, non hai unha erva, non hai ningún elemento tanto nos exteriores como nos interiores que non fora pagado polos cidadáns a través dos seus impostos ou ben a través da requisa e o abuso.